Remo, vouche ensinar como se utiliza a cámara para que aprendas a facer un selfie, vale? Vale, eu encantada porque non aprendín cando era máis nova, agora teño un móvil e non sei Pois utilizalo. isto é facilísimo, xa verás. Vamos aquí a cámara, poñemos foto, eh, poñemos a cámara para que se vexa por dentro, aquí, nesta flecha, ves, estamos as dúas. Sí, sí, Pois sí. agora, colócalo, e con esta man suseitas, e fa a foto. É que agora, como somos os maiores, non sabemos facer estas cousas. Pero vos que sodes novas, podenos enseñar a nós. Claro. Ás veces pensamos que a exclusión social só ten que ver coa falta de cartos ou de recursos, pero a pobreza tamén pode ser a soidade, pode ser non ten con quen falar, con quen compartir. Combater a exclusión tamén é acompañar, é escoitar, é tamén achegar novas ideas e enerxía da xente xove, porque o voluntariado non ten idade. En Cáritas hai moitas formas de axudar e a túa pode ser unha delas.